Coruña leva décadas, o que o estritamente o Concello da Coruña estancada en poboación. En boa medida, esa situación se debe a que as persoas novas que se emancipan queren acceder a unha primeira vivenda ante a carestía da vivenda na Coruña, se ven obrigadas a establecerse nos concellos do entorno da Coruña. E mentre se dá esa situación, nesta cidade temos, según distintas estimacións, según distintos estudos, de orde de 20.000 vivendas baleiras. Eu creo que simplemente que non se pode construir máis vivenda nova. É dicir, se poñemos o acento real na rehabilitación con unha política de todo tipo, é dicir, unha política determinante de rehabilitación, eu creo que temos vivendas de abondo para cumplir a nova demanda que vaya chegando. Nos collemos o que pasou, por exemplo, nestos anos, coa política de vivenda da Xunta de Galiza. Claro, é unha política deliberada onde claramente non se quiso intervir no mercado da vivenda para favorecer os intereses especulativos das grandes constructoras que tiñan unha bolsa de pisos moi importante que non daban vendido e non se fixo vivenda pública, nin intervención pública, nin en rehabilitación, nin en ningún ámbito, porque senón eso podía facer que caeran moito esos prezos da vivenda e que eso tivera un impacto no sector da construcción por arriba, nos grandes constructores. E iso é evidente que determinou, ou eu por lo menos así o analizo, todo o que pasou nestes anos na política de vivenda da Xunta, que foi o departamento que máis baixou de todos os recortes, en porcentaxe, onde máis se reduciu foi nas políticas de vivenda.